Despois das festas, a miña vida quedara baleira. O novo ano fixérame replantexarme todo seriamente. Necesitaba un xiro radical. Comezar de novo nun sitio novo. Baixar de peso, aire puro, deporte e bons alimentos. Tíveno moi claro dende o principio. A solución estaba en As Pontes. Bueno, Rafa, entonces ti viñeche As Pontes para baixar esta barriga, ¿no? Poñerme en forma. Ano novo, vida nova e nas Pontes millor que mellor. Perfecto. Entonces, para baixar esa barriga, que temos que facer? Facer aeróbico. Aeróbico. Eso vai quemar todas as grasas. Sí. Moi importante, respirar ben, Respirar ben, con calma, con calma. pensar nos pés. E pensando. Que flotando, tes que Sí. ir flotando. Flotando, flotando. Sí. Sí. Moi ben. E hai que correr moito? 20 kilómetros. Ah? Problema algún? No, no. Ben. Entón, así ben, non? Sí, sí, sí. Relaja brazos, relaja brazos. É sinxelo. Para. Xa queda pouco, non? Que levaremos 17 ou 18 kilómetros xa. Van dous. Vamos! Sí. Va, Rafa. Veña, estamos chegando xa. Veña, moi ben. Vamos, Rafa. Va, veña. Vamos. Estás ben? Sí. Sí? Auga. No, non temos auga. Pois unha barriña enerxética ou algo. Aquí nas Pontes teño unha solución. Barritas no, aquí tomamos mantecadas das Pontes. Carga de hidratos necesitas agora. Graciñas. Hola, Rafa. Hola! Que tal? Preparado para poñerte en forma xa? Sí, claro. Bueno, pois vamos ao tema, non? Que hai que facer? Pois temos que coller a piragua e salir á auga. Pero a auga... Sí, as piraguas van pola auga. Pero que eu non sei nadar. Bueno, non te preocupes que isto con manterse en riba non hai que nadar. Ah, vale. Pero isto non volca, non? Bueno, volcar ela non volca, volcas ti. Ah. Te preocupes. Perfecto. Isto está controlado. Sí, veña. Moi ben, Rafa, veña, vai hasta a boia. Vale, veña, vai. Sí? Club de piragüismo? Como? Vale, no, ahora mismo non podo. Bueno, veña. Rafa! Rafa! 153. Isto non vai, Ernesto. Trae o último recurso, trae o mel. Espera. Porque se non vai con isto, eu penso que xa non vai con nada. Temos o cementerio. Non volca, non? Xa viches, non volca ela, volcas ti. O importante entón que me no taekwondo. É moi importante a concentración. Concentración. Teño, concentración. Xa está. A técnica tamén. Técnica. Listo, sí. Sobre todo a velocidade. Eu corro moitísimo, E É o equilibrio. Equilibrio. Depende das copas e da hora da noite, aguanto máis ou menos, pero vamos, que estou ben, Pois eu penso que xa... Con quen empezo? Contigo, non? Mellor, sí, con ela, que... Sí? Que non che pareza mal, Importaríache que o fixera el en lugar de ti? Sí, claro. ¿Estás bien, Rafa? Si estás bien. Rafa, ¿estás bien?
Sí. Mira, o mellor que hai para recuperarse das feridas son os grelos das pontes. Ah, gracias. Rafa, lembro sempre, a esencia do rugby sempre para diante, pase o que pase, leva o balón máis adiante do que cho deron. Pa diante, Vale? pa diante. Sempre para diante. Pa diante. Veña, para diante. Pa diante. Rafa, para diante. Ah, pa diante, pa diante. E cando el recebe o balón, ti aguantas. Vamos! Baixas o corpo, Baixo. espalda recta, abrazas e barres! Pero... ¡Ay, que me reventáis! E lembra, Rafa, o esencial no rugby é ir sempre para diante. Vexas o que vexas, ti, para diante. Pa diante, estamos. Vou, Veña! Para. Un momentiño. Vexo vos un pouquiño tensos. Vos coñecedes os polvoróns das pontes? Claro. Pois mira, proba, porque isto destensa un morto, xa veredes. A ver se entendo, Michael, entón. Eu vin hasta aquí para promocionar os produtos das pontes e facer deporte, a excusa era baixar o bandullo, xa o baixei. Ben, sin problema. E agora ti vas ir para lá porque vasme tirar unha flecha a 25 metros a 200 km por hora, valle dar o queixo, facemos primeiro o plano do queixo, queixo das pontes, e esa é a promoción, non? Sí, sí. Sí, sin problema. Eu son un profesional e aquí estou. Vale. Ben. E por certo, de que vas vestido? Bueno, sí, veño de amarelo porque sabía que era un color que che gusta, eu preocúpeme por... É un traballo de investigación que quixen facer. E vou de gala do deporte, para a presentación. Gala do deporte. Amarelo, todo acorde. Son un profesional. Estaba pensando, Michael, perdoa que che moleste, non crees que sería mellor, digo eu, facer unha feira do queixo de promoción ou ir á fábrica dos queixos, non? E gravar todo iso, eu vou explicar. Non crees que sería... Non crees? Sí, pero non tería o mesmo impacto. Porque ti non fallas, non? Porque eres deportista de élite, No! Menuda desfeita. Algúnha vez sempre toca matar a alguén cunha frecha, non é algo de todos os días. Pero eso non pode ser, Non te preocupes, o que pase nas pontes, ha que dar nas pontes, non ao revés.